Pontevedra celebrou esta mañá a festividade dos Anxos Custodios, patróns da Policía Nacional. Como é habitual, o acto ao que asistiron destacadas autoridades civís, militares e policiais serve para recoñecer publicamente a labor desenvolvida polos seus axentes e entregar as condecoracións aos efectivos homenaxeados neste ano. Pero, sen dúbida, o acto estivo marcado polas boas novas en materia de seguridade na provincia, tal e como destacaron tanto o comisario provincial como a subdelegada do Goberno. Pues la buena labor que permanentemente hace la Policía Nacional, que tenemos una provincia, como hemos dicho en varias ocasiones, que tenemos una provincia muy segura, que tenemos unos índices francamente buenos y animarlos a que sigan trabajando en este sentido. Pontevedra es de las ciudades en donde hemos conseguido el año pasado, lo dijo incluso la secretaria de Estado recientemente, hemos conseguido un descenso de robos en viviendas más importante. Y este año seguimos bajando. Ahora mismo, a mes de octubre, estamos en un 11% de descenso de viviendas. Está muy controlado y los éxitos a nivel de delincuencia organizada, bueno, están a la vista de todos. Sabéis que hemos batido un récord España y casi de Europa en aprehensión de heroína, una sustancia especialmente dañina, y bueno, simplemente felicitar a mi gente, que se lo merecen. Con respecto ao ano pasado, os índices de criminalidade baixaron un 3,5% e un 1% no que levamos de ano. A subdelegada Ana Ortiz lembrou tamén os principais retos aos que se enfronta a policía nestes momentos, que son o nivel de alerta 4 por terrorismo xihadista e os ciberdelitos. Durante o acto de celebración dos Anxos Custodios, condecorouse, ademais de a axentes polo seu mérito policial, tamén a particulares que realizaron servizos de colaboración axudando a outros cidadáns en apuro. Ao final do acto houbo tamén un recordo e unha ofrenda floral para lembrar aos compañeiros caídos en servizo.